A auga que estes días non cesa de caer sobre o noso territorio foi benvida nunha tempada na que a seca parecía marcar o comezo do inverno. As recentes nevaradas xa foran benvidas na comarca dende o cumio do Faro ata a beira do Miño, deixando fermosas imaxes. Pero nesta semana o temporal de vento e intensas chuvias deixa distintas facianas nos ríos que corren ateigados e desbordados nalgunhas localidades e preto do seu límite noutras. Así ía esta tarde o río Asma na vila e no municipio, e así nos atopamos varios puntos da rede viaria. Os desprendementos aparecen en calquera recuncho, como este que nesta tarde dificultaba a circulación na estrada chantada a Peares a Lugo P 1801, pouco antes do núcleo da Sariña, que se aprecia nas imaxes. O encoro de Belesar albergaba media tarde deste mércores 547,80 hectómetros cúbicos de auga, preto do 80% da súa capacidade. O ano pasado, na mesma semana, o nivel era de menos do 60%. En Peares, o nivel está preto do 100% da capacidade do pantano, con máis de 178 hectómetros cúbicos acumulados.